Boiro acolleu hoxe a Xunta Local de Seguridade coa presenza do alcalde e a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, acudiu á localidade para esta reunión e para avaliar as actuacións do Goberno Central no paseo da praia de Chazós. O Concello de Boiro celebrou hoxe a Xunta Local de Seguridade anual, na que as forzas policiais e de emerxencias fixeron balance da situación do momento. Unha reunión na que estivo presente a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, que destacou o bo facer dos efectivos boirenses. Pouco para facer unha avaliación, non, da situación da seguridade no municipio, da man das forzas e corpos de seguridade e da Policía Local. Nese sentido, bueno, pois tamén falar un poquiño da situación no ámbito da violencia de xénero e algunhas outras cuestións que temos de colaboración e sempre de colaboración entre o Concello e a subdelegación do Goberno. As distintas forzas de seguridade traballan man a man en moitas vilas como Boiro para manter unha situación estable. Esta localidade é un bo exemplo para María Rivas, que pon agora o punto de mira na vixiancia dos delitos dixitais. O que queremos, dende logo, nesta Xunta Local de Seguridade facer é un pouco poñer en valor pois ese traballo conxunto, non, que facemos entre, en este caso, Guardia Civil e Policía Local para garantir a seguridade de toda a veciñanza. Temos, pois un pouco na valoración global, temos unha situación moi estable. Nos casos que se suelen producir e que son normais na nosa provincia, a reacción da Guardia Civil é inmediata. De feito, temos pois unha actuación moi recente a semana pasada e logo pois estamos traballando tamén pois no ámbito da ciberdelincuencia, que o alcalde de Boiro tamén estivo presidindo a reunión e acompañando posteriormente a subdelegada na praia do Chazo para observar o traballo do Goberno Central na rehabilitación do seu paseo. Analizar, pois o tema de seguridade no noso Concello e acto seguido, unha vez terminado esta Xunta de Seguridade, nos vamos a desplazar hasta o Chazo, hasta concretamente a praia da Ladira, unha actuación que fixo Costas de mellora do entorno desa praia, un sitio idílico, unha praia moi familiar, con unha actuación con sendeiros que acaban de realizar, e vamos a ver o estado das obras. Dende aquí, pois eso, darlle as gracias á subdelegada porque está encima desta obra, por a actuación que fixo o Ministerio a través de Costas no Concello de Boiro e que sigue apostando dentro do Ministerio por Boiro para mellorar pois o noso entorno. Unha visita na que se supervisaron as labores feitas pola demarcación de Costas á hora de rehabilitar e de adaptar este lugar. A poñer en valor, non, esas inversións que dende o Goberno estamos intentando levar a cada recuncho da nosa provincia, dende diferentes ministerios. Neste caso é unha actuación de Costas, pois moi demandada polo alcalde, e nos nese sentido sempre tratamos de responder, non, a esas peticións dos alcaldes e das alcaldesas da nosa provincia. En este caso, pois o alcalde de Boiro sempre é unha persoa que está constantemente demandándonos melloras para o seu concello, e hoxe pois é unha satisfacción, non, poder dicir que respondemos a esas solicitudes de mellora.